A actualidade musical, o que se vende e tamén o que non, os protagonistas dos filmes e as noticias da rede. E tamén o máis destacado de outros tempos no mundo da música. Non te perdas, estás en Sitio Distinto. Yeah! Hola, moi bons días, aquí estou de novo con todos vos, como todos os días, en Sitio Distinto, no 106.8 do voso dial e tamén a través da rede en radiolalin.com. Bueno, hoxe temos outra entrevista a máis dentro das que xa fixemos todos estes días. Los Vagos e Doble Vida son dúas das bandas que nos faltan por entrevistar dentro deste festival Camiño de Inverno que forma parte das festas patronais de Lalín. As entrevistas para hoxe. Lógicamente, teño que cederlle o primeiro posto a Los Vagos. Alguien dijo la verdad, ya nos queda tiempo para jugar a pillar en la ciudad sin miedo. Nos quisieron asustar los del cementerio. Preferimos no escuchar. Somos niños viejos, niños viejos, niños viejos, niños viejos, niños viejos. Bueno, pois estamos escoitando a Los Vagos con este Niños Viejos, que foi o primeiro single deste último disco. Román, escoitasme? Escucho bien, sí. Ah, bueno, perfectamente. Bueno, estamos por aquí tamén Zalo. Hola, Zalo, bos días. Hola, bos días. Román. Hola, Zalo, hola, Zalo. Hola, hola. Corto, cambio. Oye, Román, mira, Dime. ainda que todo Lalín sabe máis ou menos a historia de Los Vagos, a radio escoita máis xente que de Lalín, así que podes así facer unha sinapsis brevísima da historia de Los Vagos. Brevísima. Aos 15 anos queremos facer un grupo para ver se ligamos algo, aos 20 desfixémonos porque non ligamos nada. E ahora de cuarentones volvemos a facer para ver se ligamos algo. E que tal? Como vai o asunto? Fatal, hai que deixalo, volver aos 60. Eso xa é difícil, ao menos a nivel de idade, non? Como? Que volver atrás no tempo é difícil, senón todos voltaríamos para atrás. Sí, home, non, bueno, así, máis en serio, en realidade, joder, pois todos os que estamos no grupo, incluído o Zalo, que sabes que entrou por bueno, porque o outro batería, Checho Pobre, morreu un accidente de circulación, pero todos os que nos une é que nos gusta tocar, sobre todo que nos gusta tocar. Eu, por exemplo, se non estivera tocando, sempre estiven tocando, se fora un grupo, a guitarra na casa, nos bares acústica, sempre toquei e sempre gustoume tocar. E penso que todos máis ou menos, ningún deixamos de tocar desde que éramos novos, nin Zalo, nin ti, nin eu, nin toda a xente que toca, máis ou menos. Non, porque é como a pesca, unha vez que te aficionas, tes que ir inda que non haya troitas. Pues vas. Sí, é un mal vicio, como todos os vicios, pero é un vicio, bueno, máis recomendable que o tabaco, seguramente. Sí. Oye, que che iba a decir? O disco este último que fixéstedes, porque eu dicía estes días algunha das bandas que entrevistei e tal, que vos xa ibades pola terceira reedición deste disco, non? Non, deste non. A verdade é que outro primeiro que sacamos, o sea, a idea é facer unha triloxía, non? Bueno, a idea que tiña na cabeza, non sei se a remataremos ou non. O que fixemos o primeiro, que era La Gran Resaca, ese vendeuse moi ben. A ver, depende que chaves, sabes como está o conto, que teve reedicións, son autoeditados, co cal, cada edición que facemos, do outro disco que se chegaron a vender, pois casi 900 copias. Porque se fixeron 1000,
ponlle que 100 ou 100 e pico se regalaron, pois 800, 700 e pico se venderon. Porque se fixeron primeiro 300, logo 200 e logo de 100 en 100. Pero deste é verdade que non, deste se fixeron 300 e 100. E ainda debe quedar, pois eso, 100 por aí a venda. O sea que deste se venderon poucas, tampouco o vimos tanto como outro, tampouco, digamos que outro era o primeiro en 20 anos, quedou bastante fresco. Este, bueno, é un disco de transición, donde hai un pouquiño de todo. Outro era un disco un pouco máis bastardo, no mellor sentido da palabra, é un pouco máis divertido, fugaz e tal. Aquí intercalamos cancións, digamos, de cuño máis, un pouquiño máis reflexivo, como Rayo de Luz, ou como esta que pusiste tú, Niños Viejos. Niños Viejos, sí. Que ser grandes obras da literatura universal, pois son cancións un pouquiño máis tal. Espera, que te mando curra, esta canción non te visto na radio. Desexa llevo día a curra tamén. Bo día de parte de David. E bueno, xa sabes ti como son as cousas. Quer decir que, bueno, de todos modos, a un disco espero que haya de quede algo de recorrido, ¿no? Porque bueno, a partir de outubro a miña idea era intentar facer un videoclip novo, porque só fixemos un videoclip, sabes que ahora polas redes sociais unha música sin imaxen é máis difícil de mover, ¿no? Sabes ti como está a cosa. Sí, funciona. Pero bueno, o sea que era o primeiro disco o que fixeche 3 reedicións, podría ser. Exactamente, ¿no? Deste fixemos dúas veces, dúas copias, o sea, 2 veces copias, ¿no? Bueno, pois todavía lle queda tempo para venderse, porque agora chega o inverno e hai que seguir facendo concertos, ou tes outras ideas? Non, eu non, o que pasa é que é o que distí, o sea, que decir, nos aos discos sempre vendémolas como vos nos concertos, porque quere decir, al non haber prácticamente ali non hai tendas fixas que eu coñeza, musicales. Sí. Non haber tendas fixas, pois é o que ten, vender nos concertos e tal. Claro, bueno. Claro, e nos bares, os poucos que se poden vender, que bueno, tampouco hai queixa, hai que darlle as gracias por botar unha mão, non, para vender o disco. Que non se levan comisión, non é como as tendas de discos que se levan comisión. Claro, no, pero bueno, aparte o mercado está cambiando moito, pero eu penso que claro, se ti tes un éxito moi gordo, pois a xente se te escoita todo por internet, pero eso non significa, por exemplo, que vas a facer cartos con eso. Significa que a mellor si podes tocar máis, gracias a unha canción famosa, non só o videoclip aquel famoso de Alcalde, que non está en ninguno dos 2 discos, pois é o que máis visitas con moita diferencia do segundo teñen. Claro. Era unha cousa circunstancial, unha cousa que se fixo moi rápido, tanto o vídeo como a canción, en cambio foi o que mellor funcionou, pero por outra banda unha canción que xa non tocamos porque perdeu o Alcalde, que xa podía haber ganado para que non siguéramos tocando, pero nada, perdeu o Alcalde, cabía que era Crespo, esa canción tiémola que sacar do repertorio. E tú, coño, a canción máis famosa, que máis entradas nos digo, a xente que máis coñece, porque funciona así e tal. Sí, eso danos unha referencia clara de que a prensa amarilla vende moitísimo, non? O amarillismo. Bueno, en realidad é unha mezcla todo, Sempre venderon moitas cousas divertidas, pero eso de toda a vida, desde que o mundo é mundo. Sí. É verdade que cando faz algo divertido, digamos, se o faz ben, que a mellor é máis difícil facer algo divertido que algo pretendidamente intelectual, pero se faz algo divertido e o faz ben, seguramente das do clavo, porque a xente basicamente desde o principio do mundial que quere é rirse e pasalo ben. Exactamente. Eso é o que queremos todos en xeral. Claro. Sí. Eso. Bueno, Román, pois vou a poñer outro tema e é a balada desesperada, porque escollín un dos últimos e un dos primeiros. A balada desesperada de que ano é? Do 80 e pico, non? Pois sí, mira, eso podo decir, tiña 14 ou 15 anos cando fun con unha guitarra de estartalada española a las piscinas a tocar aí como si fuera loquillo aí na miña fantasmada adolescente, plagiando a Bob Dylan claramente. Pois fixen aí esa canción que era unha rapaza que non me quería porque fumaba porros e decían os amigos e tal, e yo me hice mi propia película do John Wayne diciendo, te dirán que somos gente que nunca creció, que estamos drogados, e daquelas é unha canción moi premoditoria, porque daquelas todo o que contaba era mentira, pero al final a canción convertiuse en verdade, que decir, ahora pasados 40, todo o que conta esa canción, ahora é verdade. Sí. Se dirán que somos gente que nunca creció, que somos unos drogados, que estamos acabados, todo, se foi cumplindo pouco a pouco, a verdade é como premoditoria. É a única, ademais, penso que esa con a Gran Resaca,
son as dúas cancións únicas que conservamos do repertorio dos 80, non? Sí, a min... Son as dúas cancións que quedaron. A mí a balada sempre me gustou, teño que dicilo así, de claro, e digo ao micro aberto. A balada sempre me pareceu un tema, será un plagio, como dis ti, eu nunca... No, bueno, o plagio era plagio de notas, porque quero decir, Sí. sabes que nas escalas de rock and roll son todo está feito. Logo despois está a volta que lle destina a cabeza. Pero Sí. quero decir, non, pero eu recordo estar eso no parque das piscinas aí facendo a miña loquillada mental de como si hubiera en Tennessee nos anos 50 e tal, cojo mi novia, cojo la guitarra, fago unha canción e tal, e estaba en eso, no pensando así, tal, e logo, eso foi logo no ensayo alguén dixo, isto como Knack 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 en Heaven's Door, e dije, pues será, pero para adelante. Bueno, pois, Román, vou a poñer este tema e logo falades entre ti e Zalo algo, por aí. Bueno, vale, moi ben. Vamos alá. Veña, gracias. Como comprenderás, esta non é a do disco. Non, esa é unha cousa que fixemos, eso antes de... Eso foi no auditorio, nun homenaje que fixemos a Checho aí, pero... Bueno, foi no 2008 ou 9, debe ser, Ese foi un bypass intermedio. Xa se nota o directo. Claro, que é un directo de micro, hombre. Cámara. Noto la sangre quemándose y entre humo y alcohol me desespero. Bueno, pois reconoces logo esta grabación, non? Sí, claro, que recoñezo aí. É un concerto de Atmósfera Cero no auditorio que nos invitaron a tocar a Los Vagos, pues esa canción con Sí, eles, porque tal. escoitaba por aí a trompeta de... Sí, de Fran. De Fran, sí. E o piano de Iago. Esos dous pasaron estar tampouco na Atmósfera Cero, pero eran dous pilares dese grupo en aquel momento. Sí, porque ahora, por exemplo, Fran sigue tocando a trompeta en algún... Sei que o que fai é teatro, basicamente está de actor, ten unha compañía de teatro, pero Sí, a verdade é que non sei sí. se toca a trompeta ou non. Sí. Bueno, e que tal vos adaptades co novo batera? O novo batera... Ahora que está Zalo aquí... O batera es un tocahuevo, está todo el tiempo con la medida, que si la medida esto, si la medida al otro, joder. No están escuchando, es que no hay Dios que alture, joder. Está la medida esta, la medida otra. Sí que te está escoitando, pero non di nada, solo sonríe. No. Ben, como xa sabes que te vou contar, para os ointes, decir, o novo batería toca a Dios. Tuveme que adaptar eu a eles. Sí. A ver, é verdad, hostia, sí. Sí, é verdad, sí. Bueno, pois, Román, vou te deixar xa para non te incordiar máis e agora vamos a cambiar de onda e vámonos a ir con Doble Vida. Teño que compartir entrevista hoxe. Bueno, vale, pero entonces non escoitades máis, esta entrevista hasta aquí valeu. Ahora que ven, ahora non ten nada que decir. Non teño tanta facilidade de palabra como a ti. É broma. Bueno, anda. Pues nada, pásalo ben. Mañana nos vemos todos no concerto.
Bueno, pois agora aquí tedes o tema de Doble Vida, Mudando la piel, que dá título ao último disco e a todos os do futuro. Hasta o ano 3000, todos os discos de Doble Vida vanse a titular Mudando la piel. Zalo, saúda aos nosos ouvintes. Hola, bons días. Hola, bons días a todos. Como comprenderedes, Zalo é o batera de Doble Vida e tamén é o batera de Los Vagos, e eu son David, é o que vos presenta o programa, que, como me decía onte Román, e a idea non era tan descabellada, decíame, oye, por que non te haces unha autoentrevista? Pois tiña xeito de o que decía. O que pasa é que sería complexo facelo. Bueno, Zalo, explícalle a xente canto tempo levamos ca banda, porque se o explico eu, pois... Bueno, así rapidamente, formámonos no ano 87, xa fai un pouquiño. Un montón de anos. A mitade dos 90, pois por diferentes causas deixamos a banda momentaneamente. Algún seguiu tocando, pois cousas pola súa conta, e fai cousa de 4 anos volvimos outra vez retomar con novo guitarra, con José, e estamos. Con José, que, por certo, foi un soplo de aire fresco, porque é un... Sí, claro, cambiamos bastante de ser un trío a ser 4, pois... Sí, sí. Sempre dá máis variedade. Dá máis xogo e, a parte, se nos está escoitando José a lle dar a risa e tal, tamén o seu viaxe a California non se xedou moito, trouxo uns aires californianos. Veo moi moreno da lá. No, moi ben, José. Sí. Bueno, pois estas entrevistas eran así informais, porque a maioría dos ouvintes de Radio Lalín xa conocedes tanto a Los Vagos como a Doble Vida, e agora o único que queda pois é comentar con Zalo o rollo de que che parece este cambio de traer moitas orquestas a traer moitos grupos, moitas bandas de distinta índole, eso é certo, de distintos estilos, pero que che parece o cambio? É positivo, non é positivo? Sí, eu vexo ben, vamos, para o meu gusto. Orquestas todos os anos, bueno, o ano pasado xa empezou a cambiar a cousa algo, pero sí. Solo orquestas, aparte traían as innombrables, que lle chamo eu, que costan un dineral. Sí, é que vale, é para un determinado público, pero o resto da xente pois non tiña nada que ver. Sí. Non tiña ningún concerto para ir e tal. Que tamén comentábanme a min estos días outras bandas, os de Carballiño e bueno, máis xente comentábame o rollo de que o que costaban, porque claro, sí, o que costa, por exemplo, unha desas dúas orquestas, pois traes 500 grupos como a nós prácticamente. Claro, 500 grupos. Entonces eso hai no que ter en conta. A Comisión de Festas este ano, de todas formas, sigue habendo orquestas. Sí. Todos os días, non? Como menos creo que hai unha. Como mínimo unha cada día. Entonces, mira, aí para todo, para toda a xente. E tamén contan as charangas, que en parte tamén non deixa de ser... Home, non é o mesmo, non? Non, sí, home, pero eu creo que hai para todos os gustos, non? Sigue sendo a mesma onda. Podrán ser grupos que lle guste máis ou menos a xente, pero mira... Este ano, bueno... Este ano estamos os que estamos e... Sí, no, pero aparte hai para todos os gustos, non? Porque eu estou mirando, por exemplo... mañán, venres, que están Los Vagos, estamos Doble Vida, está Miguel Costas, o sea, mañán sería o venres de rock and roll, podría dicirse, non? Sí. Despois, pasado mañán, o día 24, está a banda da Tasca, que é unha banda de versións, non? Están de Vacas, que é música galega, pero interpretada estilo anos 20, máis ou menos, non? Despois están Susi Q, rock and roll estilo americano, con guitarras eléctricas e todo eso. Logo, Tu mujer nos engaña, que estuvemos onte con eles en entrevista, que fan un rock and roll un pouco máis poderoso, máis forte, non? Digamos. E logo, pois, está Cora Sayers, que son solistas, está Diana Tarín e Alfonso Medela Trío, que son os musicazos de jazz impresionantes. Logo están Versionets, que fan versións.
versións de todo, ademais, desde temas de surfing hasta temas de Fiebre del Sábado Noche, dos Bee Gees. A verdade, e non fan demasiado mal. Logo está Mr. Cool e Electric Experience, que tamén son, bueno, aí xa hai de todo, hai versións, pero tamén hai temas orixinais deles que dos anos 40, 50, destas bandas que tocaban nos clubs da mafia e por aí, dese estilo. Eso é o que me contou el. E logo, por último, o último día, o día 26, están Amor e outros vicios, que son Sandra, Diego Sieiro e Vito. Sí, sí. Así que eu creo que hai para hai todo, variedad para todos os gustos, todos os estilos e gustos, o sea, Sí, sí. o que veña a Lalín, pois levará un grato recordo destos días das festas, inda que só sexa polo ahora que nos axuda o tempo, Esperemos. que é o que fai falta. Bueno, Zalo, pois moitas gracias por vir. Ahora xa nos vamos a ir a outra cousa, pero vámonos a ir con Mudando a piel de doble vida. Xa sabedes, niños e niñas, como di Román. Mañán, a partir das 10:30, non está por aí o horario, así ás 10:30. Sí, empezará o primeiro ás 10:30, 11 máis ou menos. Que empezarán los vagos, logo será a doble vida, e logo Miguel Costas, ex Siniestro Total, que, polo que me contaron, pois tamén fai moitos temas dos clásicos de Siniestro. Pois ali estaremos dando cera. Exactamente. Gracias, Zalo. A ti. Chao. Un saúdo, gracias.